No, no, tira do cable, María Jesús. Espera. ¿Dónde? Aí, puxa, puxa, ese, o da izquierda se te vai, vai. E o outro... Oh, va. Empezamos, entón. Entón, se vos parece, o pleno ordinario do mes de maio, é un pleno que ven, ten bastantes asuntos no orde do día, entón, se vos parece, intentamos cinguirnos os tempos do regulamento para intentar axilizalo, se en algún punto en concreto se quere flexibilidade sen ningún problema, pero, bueno, na medida do posible intentamos respetar os tempos do regulamento porque son, creo que, bueno, 12 puntos no orde do día, boa falta nosa defensa. Por lo tanto, se os parece, empezamos co primeiro punto do orde do día, a aprobación das actas das sesións anteriores do 21 do 3 do 24 e do 13 do 5 do 24. Sí, a favor. A favor, entón, unanimidade. O segundo punto do orde do día é o expediente 1379/2023 da aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora do servizo de taxis no Concello de Soutomaior. Para defender a iniciativa ten a palabra Diego Mareiro. Bo día a todos. Tenemos aquí esta ordenanza. Tenemos aquí esta ordenanza, xa que o servicio de taxi é un pilar económico do noso concello, polo uso que deles fan tanto peregrinos como hostelería, e o que era inexplicable que este servicio estivese sin ningún tipo de regulación que lle dera seguridade nin ao sector nin aos seus usuarios. Esta ordenanza, a proposta fíxose dende a Asociación de Taxistas de Pontevedra. Mantivemos despois dúas reunións coas 5 persoas que teñen licencias de taxi neste concello. Eles fixeron as súas propostas e está consensuada completamente unánime co propio sector. Eles están a favor e consideran que é necesario, que era unha demanda histórica por parte deles. Bueno, nos decir que bueno, como ti ben dís, como está consensuada con todo o sector, cos taxistas, con nós non, a verdade, nos consensuou. Entonces, bueno, non vamos a ir en contra precisamente de cando hai ese consenso con todo o sector implicado, pero si vamos a absternos por ese motivo. Dicir ao respecto que os órganos de participación política son as comisións e o pleno. Nas comisións son unha abstención e en ningún momento hubo ningún tipo de participación. A participación é reglada non só na lei de bases e no ROP, senón no propio regulamento de organización municipal que aprobou única e exclusivamente o anterior goberno do cal formabades parte, e nos ceñimos a ese regulamento e a esa participación que vos mesmos aprobastes.
Entonces non entendemos a falta de consenso. O consenso inténtase facer nas comisións, que é o órgano político correspondente, igual que se fixo noutros moitos puntos. Bueno, simplemente decir que vos, cando estabades na oposición, ben que queríades participar tamén neses consensos, independentemente das comisións. Non só nas comisións, tamén pedíades que se vos consensuara antes, nada máis. Non vou dicir nada máis. Así por comentar, simplemente, moi breve, a aprobación inicial. O Partido Popular pode facer as xestións que considere, pero eu insisto na mesma idea, é dicir, claro, chama a atención que teñamos comisións informativas nas que o Partido Popular non abre nin a boca, e nós estaríamos encantados de que fixesen as achegas correspondentes, que se lea a documentación, que unha vez que xa a documentación na comisión, que se faga, bueno, pues, se considere, non? Entonces, bueno, digo que chama a atención que non se faga ninguna referencia ni a unha coma de ordenanza, despois día que non se contou con nós. Hai 4 días estiveron aquí convocados para facer as achegas que considerasen. E cando menos extraña. Simplemente iso. Eu convidalos a que as comisións fagan uso delas e participen delas, pois, coas achegas que, por suposto, tenemos en conta. Que a nosa vontade é ter acordos. Se non queren apoiar unha iniciativa que está consensuada co sector do taxi, é o Partido Popular que terá que responder ante iso. Ahora, opcións de participar, tivermos. A última, hai 4 días. Pasamos, entón, ao seguinte punto. Bueno, a votación, entendo que se ha de manifestar unha votación, abstención e a favor. Moi ben. Pasamos, entón, ao seguinte punto da orde do día, que é o expediente 512/2024, que é a solicitude de transferencia do treito da estrada autonómica PO 244. Bueno, pois é un dos moitos casos nos que nos atopamos con situacións, bueno, pois que son difíciles de entender, nos que o goberno quere, bueno, actuar ou correxir deficiencias que hai en puntos que son en moitos casos de moita afluencia, e nos atopamos con que non son de titularidade propia, ni se fixo ningún trámite para que así fose. Nós entendemos que este treito en concreto é un treito que dá acceso a unha das zonas, bueno, pois máis visitadas do noso concello, como é a Ponte Colgante, e que vemos que non é de recibo pois ter unha estrada, pois nesas, a estrada morta, queremos dicir, nesas circunstancias, converter un vertedeiro ilegal, e no que en demasiadas ocasións pois aquilo pois, non é unha imaxe co que este goberno se sinte identificado e, polo tanto, queremos actuar. É unha estrada de titularidade da Xunta e nós, polo tanto, que lle pedimos a Xunta que se faga unha transferencia deste treito da estrada autonómica, como se fai con todas as transferencias que se fan na Xunta, é dicir, que a habiliten, que non la arranxen, e que despois non la den arranxada para que nós podamos facer o mantemento a posteriori, como se fai das infraestructuras. Entonces, bueno, non sei, o que nos gustaría ter un acordo a respecto disto, porque obviamente é algo positivo para toda a veciñanza. Bueno, nos decir que sí, vale, pedides a transferencia da estrada, non vamos a poñernos en contra de que se poida facer unha actuación que mellore a situación, pero lóxicamente non vamos a votar unha abstención porque hasta ter os proxectos realmente do que vos queredes facer, non vamos a votar, estos vai servir para outro punto, o sea, non vamos a votar de momento a favor do que non sabemos que queredes facer ali, ni nada que facemos a facer, entonces unha abstención. Que é sorprendente, quero dicir. Non está en contra, Bueno, calquero diría. Quero dicir, eu non. Hai unha cuestión, Celia, a ver, pero non votamos en contra, que a maioría vai salir adiante, pero non vamos a votar o show sin saber o que se quere facer. Sí, pero isto é unha cuestión, é dicir, nós o que estamos pedindo é que unha estrada que está en situación de abandono por parte da Xunta e que lle acarrea graves problemas á veciñanza, que se arranxe e que se nos transfira. Se arranxe e se transfira. É curioso a lógica do Partido Popular, que non lle importa o estado de deterioro no que estaba o acceso a Ponte Colgante. Non lle importou.
a toda agora. E agora que decimos que non a transfira para arranxalo, están preocupados polo arranxo que se poida facer. Non estaban preocupados polo deterioro, pero sí polo arranxo. É que, de verdade, mire, eu creo que sería moi positivo que en determinados mínimos que son bons para a veciñanza de Soutomaior poderamos chegar a acordos. Isto é algo obxectivamente bo para calquera veciño de Soutomaior. É algo bo. Despois cun proxecto que se faga a posteriori podes estar a favor ou en contra, pero que se transfira e se arranxe unha vía morta que é a propiedade da Xunta. Eu, unha vez máis, o Partido Popular en contra de Soutomaior é a favor do Partido Popular. Eu creo que é difícil de entender. En todo caso, é a vosa responsabilidade, eu respecto-a, pero, insisto, difícil de entender. Non sei queres facer alguna aclaración a máis. Nada, repito que non estamos falando de que estemos en contra de que se faga unha actuación nesa estrada. Sabemos a situación da que está. Ben é certo que a veciñanza que vos dice que é tan necesaria no seu momento a nós non nos transmitiu iso, sí con outras estradas mortas, pero nestes momentos que sí que consideramos que se pode facer aí unha actuación, pero non vamos de momento a votar a favor de sin saber o que se vai a ter en conta de facer ali. Pero que aquí o que estamos, é que eu creo que non se entende o que se está votando, Discúlpame, Noelia, é dicir, aquí estamos votando a transferencia, non o proxecto. É dicir, que vos preferides que esa rúa siga nese estado de abandono no que ten a Xunta antes que ter unha postura común de todo Soutomaior para que se nos transfira urbanizada e despois o proxecto que se faga, pois legítimamente estarás a favor ou en contra. Pero aquí non estamos a votar iso, estamos a votar a transferencia. É un voto, non che dou apoio por si acaso. Home, pois tamén, non sei, máis do mesmo, non? É dicir, unha oposición en contra de Soutomaior por aquilo do que, mesmo en cuestións que son absolutamente legítimas e necesarias, quero dicir. Pois nada, votamos, parece. Entendo que a abstención. Sí. Pasamos ao cuarto punto da orde do día, que é o expediente 559/2004 a respecto 2024, perdón, a respecto do nomeamento do representante do Concello de Soutomaior na Comisión de Escolarización. Trámite habitual, xa estivo ano pasado, este é simplemente o concelleiro, neste caso o alcalde, que ten atribuídas a delegación da área de ensino e a conlle o mal, non é que vaya. Entonces, bueno, será o representante da Comisión de Escolarización que se convocará probablemente antes do inicio do curso, a veces incluso antes de cerrar o trámite, bueno, de nomeamento. Ben, nos neste nomeamento pois tamén queríamos decir, en aras que dixo a miña compañeira, que podíamos chegar a un consenso dos partidos políticos, a que estás de representante no Consello Escolar, pode haber outro representante na Comisión de Escolarización consensuado con todos. Ben, proposta. Calquera de por nós, Até que se alguén do goberno, digo, o que vos queirades. pode ser do goberno da oposición, ten que estar no Consello. Hombre, vamos a ver, na Comisión de Escolarización ten que haber unha representación do goberno de Soutomaior, non? Digo, porque iso ten a área delegada. Válenos calquera do goberno que faga unha proposta. Quen queredes que vaya? Veña. Home, aquí no pleno non o vamos decidir. Home, eu creo que A comisión non dixo quen era o que iba non. Home, eu creo que estaría ben. Home, eu creo que estaría ben se se critica que non ves que polo menos pero que polo menos que se veña cunha proposta, non? Non, a ver, Que criticar porque No. sequera temos unha proposta aquí. Non estou criticando, Pois que non nos parece de acordo. Quen queredes que sexa, se non queredes que sexa o alcalde e concelleiro de ensino que vaya a unha comisión de escolarización? Veña, propoñede. É que non estou dicindo iso. Non estou en contra de quen vai. Estou dicindo que non se consensuou tampouco coa posición de quen iba a ser o candidato. Simplemente se chegou e se dixo o nome. Non, facemos a proposta de nomeamento, a proposta do goberno é que estamos cunha proposta. Se velemos o que pon a ata de nomeamento, representante do Concello de Soutomaior, iso vai ser nomear neste pleno. Vale. Entonces nós non tendes proposta. Vale.
Vindes sen proposta ao pleno, pero non vos gusta a proposta que fai o goberno. Vale, pois abstémonos na proposta. Abstense na proposta que fai o goberno e non fai ningunha proposta, a pesar de que este goberno lle pide que a fagan. Bueno, unha vez máis, eu creo que a vista está cal é a actitude do Partido Popular. Unha vez máis, contra os intereses de Soutomaior, porque cuanto peor, bueno, pois a xente percibe perfectamente. Eu creo que cada quen escolle a oposición que quere facer. A vista está. Entón, votamos a abstención do Partido Popular. Moi ben. Aquí, o decreto escrito que mandan, que estou buscando aquí, quedará ser una persona representante del ayuntamiento que preferentemente ejerza sus funciones en el ámbito educativo. Dice o decreto. Los que estamos aquí. El candidato cumple de sobras. Non dixen que non cumplira, Bueno, en todo caso, votamos. Abstención e a favor. Son divertidísimas as convencións de escolarización. En moitos casos, a veces sí que hai temas importantes, claro, pero a maioría de veces son cuestións de trámite. A veces tamén hai conflitos, claro que hai que estar, por iso é importante que sexa alguén que este vinculado ao ámbito educativo, porque sí que hai casos que son... Ben, seguinte punto, número 5, 710/2024, de modificación orzamentaria por suplemento de crédito extraordinario. Bueno, pues son varias propostas de modificación de crédito por varias, básicamente todas vinculadas aos prezos da limpeza, coa nova, como sabedes, coa nova contratación, pues hai incrementos de prezo na prestación de servizos. Entonces, bueno, pues hai que adaptalos. O sea, que alguén lle extraña, non sei se le parece. Aquí extraño es que puede haber un incremento de prezos, igual alguén, é normal que un operario cobra o mesmo hai 10 anos que agora. Nós non queremos iso, obviamente. Aquí tamén hai un incremento, por exemplo, nas horas de prestación de servicios do SAF, dun 20%, e tamén despois hai outras modificacións que teñen que ver, por exemplo, pois con subvencións que recibimos e que, polo tanto, temos que aportar a parte que lle corresponde ao Concello, por tanto, circunstancias todas elas sobrevidas que obedecen, bueno, pues estas cuestións que en moitos casos, a maioría delas, se non me engano, pois non eran contemplables e quedan orfan. Bueno, nós por a nosa parte, decir, acabamos de explicar o que creemos que é o motivo, que nos sorprendeu muitísimo dúas cuestións desta modificación de crédito. Unhas son os 22.000 euros de incremento que hai en carburantes, que non entendemos, claro, que hai ese incremento tan considerable. E a segunda incremento tamén moi considerable, de feito, teño aquí moi sinalado, en limpeza, ao redor de 72.000 euros de incremento. Sobre todo no que ten que ver co pabellón da empresiña, que incrementa en 26.000 euros. Entonces, a verdade que o incremento sí que nos ten moi sorprendidos, e acabas de decir que por cambiar de empresa, non? Por actualizar, é o que acabo de entender, vamos, que o cambio de empresa é máis actualización dos salarios, pero bueno, a nós sorpréndenos ese incremento nesas cuestións, no que é na limpeza e nos carburantes. Decir que bueno, que a segunda modificación que se fai de crédito en 4 meses que ven a pleno, das que veñen a pleno. Nos, desas modificacións, sempre que sexan para inversións, nos parece ben, porque sempre surxen cousas que hai que facer en inversións, pero se é para o gasto corrente, consideramos que se debe a unha falta de previsión. Nese caso, nos, pois nada, vamos a externos, porque sí hai aquí modificacións de crédito de inversións que son moi necesarias, da reposición para o muro das Cortellas, polo tanto, non nos vamos a exter nunha modificación de crédito no que ten que ver todo co tema de inversións. Nos externos. Equivocado, porque eu creo que as inversións hai que ter previsto. O que fixemos no noso orzamento, o gasto corrente é o que fluctúa, é o que varía. Como vos sabedes, antes o servizo de limpieza, antes da licitación que temos, estaba sendo prestado por 2 empresas.
nesta licitación nova, o que fixemos foi unificar todo o servizo de limpeza nunha única licitación, cun incremento importantísimo no número de horas e de servizo. É dicir, é que nos estamos limpando os campos de fútbol que vos nos limpabades. É que nos estamos mandando a limpar a escola de música que vos non iades. É que nos estamos dando servizos a moitísimos colectivos que o Partido Popular non lle daba. E si, investimos diñeiro en prestación de servizos. Porque é unha liña fundamental do noso do noso goberno. Creemos en que Soutomaior poida e deba ter unha mellor prestación de servizos e investimos na prestación de servizos. E, ademais, tamén investimos pois, en cuestións que son importantes. O, por exemplo, a respecto do prezo de combustibles ten que ver, por unha banda, entendo que o prezo de combustibles dos campos de fútbol é o incremento tamén do propio prezo do litro de combustible a respecto do que estaba contemplado aí. Entón, aí, nestas cuestións, temos, fluctúa o prezo de mercado e adaptámoslo, e ademais que, insistimos, hai un maior servizo, sempre nos hace. É que estamos atendendo un 20% máis de horas do que estaba desatendendo vos. Isto tradúcese en que hai moita máis xente que ten atención á dependencia. Con máis horas, con mellores servizos, claro, creemos niso, nos creemos na atención no servizo social. Entonces, isto implica, pues que non subimos máis, insisto, como ben me apunta aquí o compañero Moreira, porque o máximo que podíamos subir era un 20%. Claro, o Partido Popular estas cousas non as facía. Entón é normal que agora xa as teña. Claro, se non prestaba servizos de limpeza en lugares para se prestan, se non prestaban horas de SAF, de atención a nosa xente maior, a persoas que agora sí se lle prestan. Claro, se non facía investimentos de, por exemplo, de reposición ao núcleo de Cortellas, por certo, tanta presa que teño o Partido Popular, a ver se non desbloquean na Xunta e nos dan os informes, hombre. Tanta presa que tiñamos para que se fixese esta obra, resulta que está ali parada na Xunta e o Partido Popular non abre a boca. Firmado. Exacto. Entonces, digo que está moi ben que se fagan as peticións, pero claro, cando se lle dicen ao goberno que hai que ser urxentísimo, e despois resulta que a Xunta tarda un mes en darnos os informes que precisamos para executar a obra, e o Partido Popular non abre a boca, pois igual alguén pode pensar que o Partido Popular non está tan interesado en defender a Soutomaior. E por iso se abstén, claro. Normal que se abstén. Bueno, pois en todo caso, nós creemos que estas cousas son necesarias, son fundamentais e melloran o servizo da veciñanza, e o que lamento que o Partido Popular non queira apoiar isto. Lamentamos. En ningún momento, como ven, non nombramos o SAF. Solo nombrei os carburantes e a limpeza, porque sigo dicindo que nos parece unha subida considerable. Non temos constancia de que estabades incrementando eso nese campo. Queríamos saber, o que estamos preguntando, que non queríamos saber a que se debía ese incremento, que ainda así nos parece bastante considerable. Por certo, bueno, me din que na escuela de música sí que se limitaba. Non, acabas de decir que non se facía, sí se facían, pero bueno, aí o dixo. E por certo tamén aquí, nada, un error ortográfico novo, que a limpeza do colexio Padín Truiteiro, non Martín Truiteiro. Sí, non sei que non fui a persoa, mas non que pode pasar a calquera técnico que relate iso, sen máis. Unha cuestión, todos sabemos que afortunadamente o colexio a Manuel Padín Truiteiro, porque é unha persona digna de lembrar e de recordar. En todo caso, o Partido Popular está a favor ou en contra de que se mellore o servizo de limpeza? O abstense, o que lle dá igual. Non lles importa que se mellore o servizo de limpeza, que haya máis horas. O Partido Popular está a favor ou en contra de que hoxe teñamos un 20% máis de horas para atender as nosas persoas maiores dependentes? Está a favor ou en contra? Ou dalle igual e abstense?
Quere que exista diñeiro para iso, sí ou non? Porque se non o apoia, ou resulta que como fai este goberno, o Partido Popular non o quere apoiar simplemente porque fai este goberno a pesar de que implique unha mellora evidente para as nosas persoas maiores e dependentes. Non o quere apoiar por qué? Porque o facemos nós e porque vos non o fixestes. Non sei, de verdade que insisto, se este oposición normal, que esteades na oposición. E despois, claro, tanta presa de que cabía que arranxar a estrada de Cortellas e agora que traemos a pleno o diñeiro para arranxar a estrada de Cortellas, o Partido Popular non apoia. Iso só é importante para qué? Para facer oposición, para criticar o goberno. Ahora que estamos poñendo as solucións en riba da mesa, non quere dar o apoio ao Partido Popular. É difícil de entender, é difícil de entender o nivel de irresponsabilidade. Bueno, non sei. Votamos entón, se vos parece, bueno, cada quen, pois, a defender as súas posiciones. Votamos entón. Abstención. Seguimos entón co seguinte punto da orde do día. O expediente 725/2024 para a aprobación do Plan de Acción da Axenda Urbana e Rural de Soutomaior. Bueno, pois nós temos que dicir que como goberno foi un das primeiras medidas que tomamos, un documento do que nos sentimos especialmente orgullosos. É un documento elaborado, bueno, un arquitecto dos máis prestixiosos do país, Luciano Alfallo, presidente do Colexio de Arquitectos de Galicia, con todo o seu equipo, e a verdade é un documento que ten unha finalidade importante, que é captar subvencións. É dicir, ordena, nos permite unha folla de ruta e algo que se está requerindo pois, en todas as subvencións europeas que nos piden. Entón, aquí parece que o Partido Popular pois, non lle parece importante captar subvencións europeas e que teñamos captación de fondos, nós en todo caso sí que non. A Axenda Urbana pois, establece, digamos, os pasos que debemos dar, a folla de ruta, que se implica para, digamos, modernizar, adaptar o noso concello ás necesidades do futuro e, ademais, facelo pois, en base aos ODS, os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, que é o que se está facendo en toda Europa. Nós, polo tanto, bueno, creemos que é un documento central, fundamental, de feito, creo que Soutomaior pues, vamos un paso por diante do resto dos concellos. Pensemos que a Deputación está elaborando tamén unha axenda urbana e estarnos tamén un orgullo saber que vamos pues, no camiño correcto cando a Deputación pues, decide facer o mesmo que en Soutomaior xa temos feito. Entón, bueno, pues eu creo que é unha oportunidade que ademais nos vai a permitir un requerimento que se adoita ter para captar subvencións europeas. E nós estamos nesa liña de captación de fondos e de modernizar e adaptar o futuro de Soutomaior e por iso pues, traemos esta agenda urbana para sometela a debate neste pleno. Bueno, por la nosa parte, decir que, bueno, a verdad, unha senda urbana un pouco longa, fixemos así un pequeno resumen do que máis nos chamou a atención. Chamamos a atención tamén que estuviera redactado en castelán, non temos ningún problema con iso, que non los entendemos ben. Decir que reiteradamente se refire ao concello como unha ciudad, nos sorprende, que se refira constantemente con esas palabras de que é unha ciudad. Decir que un reportaje fotográfico moi bonito, moita retórica, moita estadística. Por exemplo, pois queremos nombrar algunhas destas cousas que nombrades aquí porque, como digo, é tan extenso que bueno, por nombrar algo, porque nos sorprendeu moito isto da Axenda Urbana. Falades, vamos a ver, aquí teño 3 millóns de euros para un tanatorio a medio plazo. Porque marcades a curto prazo, a medio plazo e a longo plazo. Pois aquí falades de 3 millóns de euros
para un tanatorio, como se non tuviéramos tanatorio xa, o sea, e o poñedes a medio plazo. Pero, xusto debaixo, poñedes 5 millóns de euros para un centro de saúde a medio plazo, o que nos sorprende, o sea, que o centro de saúde que sepamos está encamiñado. Estamos cos pasos para poñer a disposición os terreos a Xunta, que de feito ven a seguir a moción. Pero se pon á mesma altura, a medio plazo, nós a medio plazo entendemos 4 ou 5 anos, de aí para arriba, máis ou menos, a mesma altura que se pon o tanatorio, que non consideremos que teña a mesma... O sea, que se teña que poñer á mesma altura. Creemos que o centro de saúde ten que estar por riba de todo. 4 millóns de euros para conectar o Peirao co centro. Sabes, claro, falades con financiación. 5 millóns de euros para humanizar o Xelo Landeiro, Alexandre Bóvedas, o Sesolla. 1,5 millón de euros na reconfiguración da Nacional 550. 50.000 euros en Ponte Sampaio, que podes que é unha estrada que da Diputación, cando non era Diputación, que da Xunta, tamén para facer aí unha actuación. Despois estudios, moitísimos. Aquí podes 50.000 euros en estudios e despois abaixo hai varias veces nomeado estudio. 300.000 euros de soterramento de cableado aéreo que consideramos que bueno, que se importe, que non va a dar para moito, vamos, nin para pipar. 200.000 euros para unha ventanilla única. 50.000 euros para a creación dun Consello Económico Social. O sea, iso entre cousas que temos aquí señaladas. Si sumei ben así por riba, son 35 millóns de euros, casi nada, para o que é a axenda urbana que se quere aplicar, como si, bueno, como se isto por unha capital de provincia, cando somos un concello, non? Nos decir que isto nos parece, non sei, algo así como moi ficticio, moi ben feito, moi estudio, moi bonito, redactado, pero non ten concreción, presupuestos son estimables, como estamos a leer, non hai estudios económicos aínda completos, tampouco hai compromisos de financiación, acabas de decir que sí, que para buscalo, pero bueno, que queda moi bonito a redacción, pero o que máis nos chamou a atención, por decir, por que non llevamos a dar máis bombo, considero que quere facer esa senda urbana, que queda bonito, pero que nos chamou a atención, consideramos pola ausencia que ten, e que depois vamos a miralo nunha moción, e poñer a mesmo nivel a medio plazo un tanatorio de 3 millóns de euros cun centro de saúde. Donde levamos unha moción onde pedimos unha celeridade dese... Entón, decir que este estudio pode valer para calquer concello realmente, por iso nos vamos a externo, non vamos a facer nin réplica. Ben, Pode hacer unha a ver, sí, se non se quedou claro a intervención da tua compañera, sí. ¿Se podría saber cuánto costó la redacción de ese O proxecto, pero un contrato menor, sí. Non me acordo, está nos límites do menor, estará. Non sei exactamente a cantidade, pero nos límites dun contrato menor. O máximo que pudo costar foron 15.000 euros. De aí para baixo, non sabemos a cuestión, pero eu creo que hai unha cuestión previa a isto. Pregunta. Que eu creo que para criticar unha axenda urbana estaría ben saber o que é unha axenda urbana. Entonces, claro, é que despois da intervención do Partido Popular, o que nos queda claro é que non teñen nin idea nin de que é unha axenda urbana, nin de para que serve unha axenda urbana, nin, sobre todo, de para que se establecen os obxectivos na axenda urbana, nin como, que iso xa sería igual para nota. Pero eu, de verdade, eu creo que debería vir aquí cos deberes feitos. É dicir, molestarse en saber que é o que estamos votando. Saber o que estamos votando. Pero claro, chegamos aquí que ven aquí uns presupostos de vinculación, vai a ver.
É que está en castelán a xenda urbana. Para que a xenda urbana, Noelia? Para que? Para presentar captación de subvencións ao Ministerio e a Europa. E, polo tanto, como queremos que teña axilidade, por iso se presenta en castelán. Que aquí imos ter a nosa equivocación, a nosa versión en galego, por suposto, pero que aprobamos é para enviar ao Ministerio. E por iso se fan en castelán. En todo caso, benvido o Partido Popular, nisto vamos a estar sempre de acordo, a defensa da normalización lingüística, sempre de acordo. En todo caso, fíxate que, bueno, pues ata nós somos prudentes nesa cuestión. Como se vos enteremos de Vox, a cuestión disto é que, insisto, hai que saber o que é unha axenda urbana. Dicimos, se poñen ao mesmo nivel unha cousa que outra. É que non se está a falar da prioridade por nivel, se está falando de necesidades que ten o noso concello. Entón, o Partido Popular, e isto sí que é para nota, considera que non necesitamos un tanatorio no noso concello. Considera que non necesitamos un tanatorio, o que non necesitamos tanto, o que necesitamos un centro de saúde. É que, de verdade, é que, non sei, difícil de entender, difícil de entender. Depois, claro, cos prezos que se poñen, claro, porque nós estamos facendo un proceso que non sabemos para vai ser o custo de cada obra, son aproximacións nas que imos por arriba, sempre que se poida. Os soterramentos de cables, pois os soterramentos de cables se fan nas obras normalmente nas que se fai a actuación. Isto sería a máis do que se teña que facer. É que se subéramos o que se propón, claro, son 130 páxinas, igual non nos dou tempo a ler a toda, claro. E nos quedamos pues, con a letra gorda, sen saber moi ben de que vai todo isto, e vimos aquí, bueno, pues a ver, os dibuxiños. Foi socializada coa maioría da poboación, cun proceso de participación no que, ademais, temos que decir que hubo achegas importantísimas da veciñanza. E, ademais, temos que decir que en termos moi constructivos, non como que acabamos de ver, respetando moitísimo a necesidade de ter unha axenda urbana para, primeiro, ordenar, pois para fondos, que é o que se fai de verdade. Pois en todos os lugares que se quere traballar con seriedade. E máis, xa está sendo útil. E igual, en breve, pois xa empecemos a ver pois que o Partido Popular non quere apoiar isto, pois que vai a ter pois, grandes beneficios para o noso concello. Así, bueno, pois aquí é como, non, é dicir, aquí ao final o tempo dá e quita razóns. É dicir, aquí, non sei, o Popular leva pois, moito tempo dicindo, non sei, que vamos subir os impostos, bueno, pois o tempo dá e quita razóns. Incluso algúns se baixa. Claro, todas mentiras, sistemáticamente, e despois, pois, acaban de demostrar. No que ten a ver coa xenda urbana. Os trazados da 550, por exemplo, o Partido Popular considera que é necesario ou non habilitar medidas de vertebración, ordenación e mobilidade na 550. Considera necesario ou non? Porque non considera necesario. E nós temos, digamos, o que se nos marca é necesario para captar subvencións, porque iso é imposible de facer con fondos propios. Imposible. Os gastos que temos aí. Entón, claro, é que se gasta moito en estudos, home, claro, que mirando como facíades vos, así un pouco a ojímetro todo, claro, así salían as cousas que salían, claro, e así temos, pois o que nos pasa agora, porque claro, que o Partido Popular se atreva a falar de tanatorio despois do esperpento que vimos de ver con iso, e dices que non hace falta. Antes facía falta, fixemos a chapuza, que había que facer, despois resulta que non se aprobou o proxecto, despois sí, pero non, pero sí, ao final estamos en tanatorio. Facemos unha ordenanza pero que non se cumpre o que ten. Pois non, mira, nós sí facemos estudos, claro, e nos gusta ser serios e traballar con seriedade. E nos gusta, sobre todo, cando traballamos con algo, pois intentar facer as cousas, primeiro, cos mellores, segundo, para optar con ambición as convocatorias de fondos, despois, todo isto se paga, bueno, pois, un proxecto, pero xa veremos, exacto, xa veremos. É que todas as veces que le vas dito Cristina, xa veremos,
pois ao final o tempo pois acaba dándonos a razón. Que se lle vai facer? Entonces, bueno, pois a ver se me permite continuar, ou se polo menos non fai globos cos chicles, é un avance. Entonces, a Educación, ¿eh? O sea, yo hago... Lo digo que a mí me parece... Tranquilo, hombre. No, si estoy tranquilo, ¿sabes? Yo no te... Yo te hablé. Yo no te hablé. Si me permites continuar. Sí, gracias. Venga. Entonces, seguimos coa Agenda Urbana. Entón, gracias. Entón, aquí temos unha serie de actuacións que nós creemos que son necesarias. E nos, por lo tanto, as poñemos como está facendo, fixadevos que malas son as axendas urbanas que as fai a Diputación de Pontevedra, que nos invitou semana próxima a participar da axenda urbana. No participaste, participamos. E que, ademais, nos imos de poñer a nós, o noso traballo que está feito, a súa disposición para calquera cuestión que se poida combinar, consensuar. Que malas son as axendas urbanas que o Partido Popular non quere aprobar, pero a Deputación de Pontevedra resulta que fai axenda urbana. En Sotomayor, como a fai o BNG, o goberno do BNG PSOE, neste caso, a área corresponde ao BNG, sí. A área era unha área do BNG. Entón, o goberno, que ademais temos que decir que funciona pois ben, e por iso sacamos adiante estas cousas, pois está mal que os fagamos. Pero se fai a Deputación está ben. Entón, explíquenos, as axendas urbanas están ben ou están mal? Díganos. Se fai o PP, están ben. Se facemos nós, están mal. Pois este é o papelón, Este é o papelón. Bueno, novamente, máis do mesmo. Máis do mesmo. Unha mágoa que tampouco queiran apoiar o goberno que está buscando financiamento para facer para a veciñanza. En todo caso, a veciñanza vai saber tamén que cando academos ese financiamento e algún xa adianto vamos a conseguir, será pois co oposición do Partido Popular que se nega a aprobar e a participar desta axenda urbana. Sí, pero bueno, decir que nos vamos a hacer, non nos vamos a opoñer. O sea, estás dicindo que nos vamos a opoñer a que se pidan subvención? No, para nada. Vamos a que pedir subvencións, estamos de acordo con iso, nada máis. Hai unha... Gente que nos parece un pouco desmesurada, nada máis. Decir que dices que foi escrito en castelán para o Ministerio tamén teñen traductores, a gastaron en pinganillos para... Pois non vos preocupedes, creo que nos iban a entender ben. No, que nos encanta, Non serei eu... Non estamos pola normalización lingüística. E non vamos a decir nada máis. Simplemente vamos a hacernos nesta cuestión. Non serei eu quen lle nego o dereito ao Partido Popular a pensar en pequeno. Que eles queren dicir que les parece isto, bueno, que queren pensar en pequeno, que non queren ter, no, por iso acabaste aí na oposición. Entonces, a cuestión, aquí a cuestión, aquí a cuestión é que se o Partido Popular quere pensar pequeno, pensa que ser ambicioso e querer que Soutomaior medre e facer pois actuacións importantes, pois para eles parece un exceso. Pois nós creemos que non. Nós queremos pensar en grande, sabemos que é difícil, sabemos que temos que ter os pés no chan, pero queremos facer as cousas pois, con ambición, como se fan as grandes cousas e como se consiguen as transformacións urbanas necesarias. Non somos unha capital de provincia, pero somos Soutomaior. E nós creemos que como goberno de Soutomaior e persoas orgullosas deste concello, temos que ir con tanta ou máis ambición que calquera capital de provincia. É unha mágoa que o Partido Popular non nos implique. Abstención. Moi ben. Sí, claro. Moi ben, pasamos ao punto 7º do orde do día, expediente 780/24, solicitude de transferencia de Estrada PO 264. Ben, pois eu creo que isto
pois, unha demanda se esta non nos une a todos, pois xa, vamos, eu creo que aquí o núcleo urbano e comercial de Arcade atópase nun estado que eu creo que é inasumible. O nivel de abandono e deterioro da rúa do centro de Arcade despois de anos e anos de propiedade da Xunta sen que se faga unha súa actuación, pois eu creo que xa non se pode aguantar máis. Nós tivemos unha reunión no seu momento coa antiga exconselleira de Infraestructuras, Setel Vázquez, para solicitar esta transferencia. E claro, que se nos vai dicir que ni un cento para Soutomaior, que non era unha prioridade. Soutomaior para o goberno do Partido Popular na Xunta. Entón, nós o que queremos saber é se o Partido Popular de Soutomaior se considera que Soutomaior é unha prioridade. É que igual que se fai noutros sitios, en Marín, por exemplo, no que se dan transferencias urbanizadas, igual que fai outros sitios, en Pollo, vai ser, por exemplo, si Soutomaior é tamén importante para o Partido Popular de Soutomaior. Entón, o que traemos aquí é que se nos dé unha transferencia, se dé a obra urbanizada. Que nos entende, que nos poñamos de acordo no modelo, na xenda urbana tamén se contemplan esta posibilidade de construcción do proxecto, e así, pois, podermos levar adiante pois unha necesidade que é evidente, que eu creo que temos, que suscita unanimidade absoluta de toda a veciñanza de Soutomaior, que ve que non é normal ter pois esa estrada pois con esas vellas rúas que non se cambian dende hai lustros, cun firme, bueno, pois que parece unha montaña rusa, cunha estrada na que ademais a Xunta non inviste un céntimo, que non fai nin o mantemento. Entón, bueno, nos consideramos que isto non pode seguir así, e igual que se fai con outros concellos, queremos que o Soutomaior non máis que ninguén, pero tampouco menos, exiximos o mesmo paso. Pues, como dije en la anterior, que se pedía otra transferencia, decía lo mismo, que nos vamos a hacer porque de momento non temos un proxecto concreto da actuación que se quere facer. Nada máis. Abstémonos porque non hai un proxecto concreto, en cambio calamos cando o proxecto que temos é o que miran todos os veciños todos os días o pasar por ali. Isto que nos dio o Partido Popular. Ali a veciñanza pasa por ali, mira como está que o Partido Popular non di nada. Ese proxecto gusta o Partido Popular, o proxecto actual da Xunta, de como nos teñen aquilo. En cambio, cando se dan pasos e medidas para solucionarlo, o Partido Popular abstense, non lle importa. Eu, humildemente, de verdade, o que lle pido á oposición é que son o Partido Popular de Soutomaior. E o seu principal cometido, creo eu, debería ser defender os intereses de Soutomaior e non defender os intereses do Partido Popular. É dicir, outra vez, votando en contra de Soutomaior, negándose a apoiar melloras para Soutomaior para defender o Partido Popular. É que eu, bueno, pois non sei, eu creo que é algo que non se entende. Non entende ningún veciño. Estamos contentos co que hai. Queremos que se arranxe esta estrada ou non? É que non estamos votando iso. Estamos pedindo unha transferencia arranxada, claro que sí. Mira a parte resolutiva. Arranxen. Que arranxen eles, que pagan eles. Pero estando o Partido Popular no goberno non fixeron nada. Ali teñen aquilo abandonado. Non arranxan eles. E non sei que temos, se non arranxan vostedes, de non a nos arranxamos nós. Pero danos a transferencia como se fai en Marín ou en Pollo, por exemplo. Urbanizada, despois facemos o mantemento, claro. Como se fai en todos lados. Quere isto o Partido Popular ou non? Quere que se nos trate igual que se trata a Marín, por exemplo, o Pollo? Queren iso ou Soutomaior? Non. Iso que nos ten que decir o Partido Popular. Quere que se nos trate igual ou para o Partido Popular Soutomaior non merece o mesmo trato? Iso que estamos votando. Que se nos dé a transferencia urbanizada. A transferencia se nos dixeron no seu momento que sí que nos la daban. Claro. É dicir, asuman vostedes o abandono destes anos, nós non poñemos un céntimo, que así lle damos o noso diñeiro aos concellos a outros. A Marín, por exemplo. A Soutomaior non.
Pois iso que ten que decir o Partido Popular de Soutomaior. Se está con Soutomaior ou está co Partido Popular. Polo que están votando neste pleno, ou polo menos polo que non están apoiando, eu creo que todo o mundo que vexe este pleno o vai ter clarísimo. Alguna cuestión máis non? No. Ben, pois nada, votamos. Abstención. Ben, pois pasamos ao 8º punto do orde do día, moción do Partido Popular sobre o proxecto do Parque da Pedreira. Bueno, resumido que xa falamos disto na comisión, de momentos na Pedreira existe unha zona recreativa con mesas, árboles, parque infantil, na zona superior un parque utilizado polos veciños outro día de hoxe no día da festa. Estuvemos analizando o proxecto básico de actuación que se vai a financiar cos fondos de máis provincia da Diputación de Pontevedra e observamos que o parque infantil desaparece e, segundo nos parece, o palco pois tamén desaparece para ter outros usos despois da intervención proposta no proxecto. Por todo isto, no Concello propoñemos que se manteña mellor o parque infantil para así non quedar sin ningún parque infantil nese barrio, que aínda que se realiza algunha intervención no palco, que este poida seguir tendo o mesmo uso que tiña hasta agora, hasta a actualidade. Decir que tanto unha cousa como a outra, tanto o palco como o parque infantil foi solicitado por todos os veciños nese momento, incluso o Concello recibiu colaboración deles, e ali hubo actuacións pois importantes, de grupos municipais, como a banda de música, as sabeleiras, pero tamén de artistas como María do Ceo. Entonces, non entendemos, bueno, que os veciños nos preguntan, están un pouco preocupadas vendo o proxecto o por que desaparecen esas instalacións. Ben, nos evidentemente antes de comenzar este proxecto falámoslo cos vecinos, coas asociacións de vecinos, e nos din o contrario. Están encantados co proxecto, ilusionados porque sí, por fin se acordaron da Pedreira. É o que me diga a mí. Por fin alguén se acordou da Pedreira. É o que nos están dicindo. Entón, bueno, vai haber na Pedreira un investimento de case 200.000 euros para converter un espazo que ahora está nunha situación na que compre facer un proxecto e arranxar nun espacio de referencia para todo o Concello. E claro, que hai 20 anos un palco de formigón tería sentido? Non sei. Hoxe non. Hoxe neste palco, calquera grupo que queiras vir a tocar, non che ven. E cambiaron as condicións. Ahora calquera orquesta, calquera grupo que se queira traer a un palco deste tipo, simplemente se din, eu aí non toco. Por qué? Pois porque non cumpre coas dimensións, nin coas necesidades técnicas, nin coas alturas para os equipos, porque non se estánse tirando todos os palcos destas características en todos os lados, en todos, e nós non o tiramos. Nós o que facemos é o que nos piden os propios veciños, é reconvertelo nun espazo, a parte vai ser unha preciosidade, se o visto no como queda, para utilizar este almacén de servizos varios nunha casa do pobo que calquera persoa que entra ali ve que teñen as cadeiras por ali apiladas. Entón, ese é o sentido. Oxe, por ese calquera orquestra que se quera traer a ese palco, orquestra, digamos, das que se contratan as grandes, non vento por aí. A pesar de todo, nesa mesma praza vai haber un espazo no que se poderá utilizar tamén con altillo para que a banda de música, por exemplo, eventos deses pequenos, pois poidan seguir tocando. É dicir, van a gañar ese espazo e van a seguir contando con outro moito máis bonito, moito máis habilitado, moito máis urbanizado e humanizado para que a banda poida seguir tocando. Entonces, bueno, eu creo que hai un acordo, bueno, de absolutamente, bueno, de inmensa maioría da sociedade de Pedreira que o que queren é que isto salga adiante, que a inmensísima maioría.
non sei se alguna persoa se referiu ao Partido Popular ou nin sequera se o Partido Popular pues, prefire estar instalado nisto. Hai que decir algo, porque como isto é algo bo, parece que, non sei, que a xente vai estar contenta coa actuación que fai o goberno de Soutomaior, pois o Partido Popular temos que decir algo disto. Entón buscan así unhas cousas un pouco estrambóticas, non? E non, e o palco é igual que non se use, non? É dicir, que se usa con sorte unha vez ao ano e vamos dar esa alternativa para iso. É que calquera orquestra que queira ir hoxe a tocar non che tocan ali. E agora vamos a darlle algo que non ten un uso. E vai ir en beneficio dos veciños. E respecto do parque infantil, pois fíxate que incluso pode estar de acordo. O que pasa é que estivo buscando a certificación dese parque para ver que cumpría con todas as medidas de seguridade e tal, non atopamos. Entonces, se vos parece, chegamos a un acordo. Se nos decides onde a documentación, presentamos a subvención para que garantizar que cumple con todos os procedimentos, pues podemos incorporar. Buscadernos esa documentación, porque foi unha actuación que, como ti dixestes, que fixestes vos, sin ningún problema. Parece? Si hai, claro. Non vai ser que non haxa. Non creo, non? Non creo. Pero se a topades, non la dades, chegamos a un acordo. Nada, por último, si podo decir que hai que volver a revisar os proxectos, porque unha vez máis recalcamos no Concello de Soutomaior o nome de Tomiño, que aparece hasta en 5 ocasións, outras veces en Covelo, non sei. Nombrado varias veces, o máis grave incluso aparece como promotor o Concello de Tomiño, que bueno, que se está disposto a pagar tamén estamos de acordo. Se quere financiar a obra. Perdón. É verdad. Nesta zona tamén pon no proxecto hai unha parte que pon así textualmente: se modifican as rasantes suavemente para acceder á plataforma superior do Torreiro mediante unha rampa e se demuele as aceras existentes para poner en valor el muro de cierre del adro de la iglesia. Queríamos saber a que iglesia se refiere. No adro da praza, no adro da praza. Pero bueno. Pero mira, queríamos saber se tamén este proxecto foi revisado pola arquitecta municipal, porque temos dudas de se todos os materiais que se van a empregar e que veñen ali explicados estén autorizados na normativa do plan xeral. Si é así, que está revisado pola arquitecta e o ve que é coherente, non temos ningún problema. É decir que non estamos dicindo que os veciños non falarán con vos, pero nós non presentaríamos esta moción se non tuéramos preocupación tamén dos veciños, que son igual de respetables que os que falaron con vos deste proxecto. E que siguen preocupados por esas dúas cousas, nada máis. Non estamos falando de que non se faga ninguna actuación, solamente queríamos recalcar os dous aspectos sobre esa proxecto, nada máis. Punto primeiro. O equipo redactor deste proxecto é Cendón Vázquez. Sabedes quenes son? Buscades en internet e xa vos salen a cantidad de premios que gañan e a referencia que son como equipo redactor. Buscade. Facede un pouco os deberes, buscade de quen estamos a falar, e si pode ser que en algún proxecto nas partes comuns de normativa pode aparecer o Concello de Tomiño, porque si, perfecto, foron os que fixeron boa parte dos protagonistas da transformación de Tomiño para crear espazos que hai hoxe en Tomiño que son referencia a nivel de Estado. E gañan premios en todos lados. Entonces, eu agradezo que me des a posibilidade de poñelo en valor, porque eu creo que tamén unha marca deste goberno querer traballar os mellores e facer un proxecto para a Pedreira pois que vai a supoñer un antes e un despois. Entonces, claro, bueno, pois o Partido Popular isto, o que preocupa é se un palco que non se pode utilizar sigue sendo palco. Non lhe preocupa unha contorna que tiñan absolutamente abandonada, que agora hai un goberno que se preocupe e que irá actuar. Ese é o problema do Partido Popular. Pois, unha vez máis, o Partido Popular facendo de Partido Popular.
Pois isto que temos, que se aparece no adro da igrexa, pois será unha redacción de calquer proxecto, como pasa en todos os proxectos do mundo, de todos, e que pode haber en prazo récord, por certo, para presentar. En todo caso, non hai máis que ver a infografía para ver que tipo de proxecto. E despois que o Partido Popular tamén agora nos di pode se cumple ou non. É que se non cumple non se fai. Eses tempos acabáronse. E a reforma de patrimonio, mira, se pode cumplir. Se non cumple non se fai. É que todos os proxectos que faga este goberno van cumplir coa legalidade de maneira escrupulosa. Non sei se vos podedes dicir o mesmo. Non sei se vos podedes dicir o mesmo. Se queres, poñemos algún exemplo. Pois, bueno, Porque o palco que pretendedes conservar é igual ao que non cumpre a legalidade urbanística. O parque. Entonces, claro, ollo o papelón, ollo. Entonces, non vos preocupedes. Este goberno vai cumplir a lei, pero ata o límite neste e en todos os aspectos que nos atacan. En todos. Insisto, igual antes non foi así. Entón, é unha cuestión. Vai a liña de plan máis provincia, certo, que era antes o plan concellos, polo tanto, a liña pues, ten que cumplir por requerimentos. Temos sectoriais de todo, informes de patrimonio, e modificaremos o que haya que modificar o que nos manden todos os sectoriais, claro. En todo caso, a Pedreira vai a ter unha mellora coa que nin se soñaba. Coa que nin se soñaba. E o Partido Popular, unha vez máis, en vez de colaborar, paus na roda. O de sempre. Unha vez máis, o Partido Popular en contra de Soutomaior. Bueno, eu creo que unha mala. Desde logo, nós imos traballar para que este proxecto que vai cambiar, pero de maneira radical, o que a Pedreira, que vai a mellorar e que vai a crear unha zona, un espazo que vai ser referencia para todo o concello, este goberno vai apostar por iso. O Partido Popular vese que non. Polo tanto, votamos en contra da iniciativa do Partido Popular. Non é a favor. En contra. Seguinte punto. Bueno, seguinte punto, a iniciativa da OBNG sobre a situación da sanidade en Soutomaior. Bueno, pois que non se saiba, hai escasos días houve unha manifestación multitudinaria polas rúas de Arcade. Lamento que non quixese participar ningún membro do Partido Popular, porque creo que a defensa da sanidade pública é algo que debería unirnos a todos. O que pasa que o Partido Popular, sempre que se trata de reivindicar a defensa da sanidade pública, nunca está. Entón, bueno, pois a situación é dramática. É dramática e nos vemos abocados, a pesar de que persoas vinculadas ao Partido Popular, militantes do Partido Popular, digan públicamente que isto non vai ser así, é altamente probable que nos quedemos con un único médico este verano. Pero que, ademais, xa non sería a primeira vez que pasa, e, ademais, temos o centro de saúde, en moitas ocasións, descoberto. Xa pasou. Ten ningún médico, digamos isto. Entón, claro, eu creo que este desmantelamento da sanidade pública que está a someter o Partido Popular a todo o país, pois, en Soutomaior, eu creo que xa é cebarse pois dunha maneira cruel coa nosa veciñanza. Entón, nós, dende logo, todo o que este na nosa man, que isto non é competencia municipal, pero todo o que este na nosa man, imos facelo para traballar pola sanidade pública. Eu teño que dicir unha cousa. Agora que hai un exalcalde de Soutomaior que forma parte do goberno da Xunta de Galicia, non estaría de máis
que defendese pois, un pouquiño o Concello da Posta de Alcalde, non? Entendo que terá influencia. Non estaría de máis. A que é parte do mesmo goberno que desmantela a nosa sanidade pública, non quixo seguir aquí de concelleiro, pero bueno, xa que foi para ali, polo menos que defendese ali a Soutomaior. Pues vese que non, eu creo que é grave. Simplemente dicir que hai como 7 ou 8 meses a concelleira Rosana Bullosa tivemos unha reunión co xerente da área sanitaria en a que nos dixo ali, varios testemunhas, que claro, que era moi posible que se incorporase un novo médico no cupo si puñamos un espazo a súa disposición no actual centro de saúde. Porque decíamos, claro, é que a trampa que fai o PP, cando se faga o novo centro de saúde, xa poñemos os médicos. Señores, por que non os poñen xa? E despois, cando poñan o novo centro de saúde, resulta que xa os temos. Bueno, pois, claro, entonces, aquí nos estábamos a decir que nos iban a apoiar un médico, non sei, miraste, mentironnos. Mentiron o goberno, porque o 31 de outubro temos e teñen sitio para poñer médico. Non queren. Non queren. Porque aquí que incluso o argumento este que non hai médicos e tal, tampouco cola. Saquen a plaza, xa veremos se veñen médicos en Soutomaior ou non. En outros sitios na periferia é máis difícil. Pero saquen vostedes a plaza, xa veremos se se cubra ou non. E sacar a plaza é unha cuestión de estricta vontade política. Se se quere sacar a plaza, sácase. E se non se quere sacar, non se saca. É un señor que hai un ano e pouco sentado aquí, agora forma parte dun goberno no que non queren nin sacar a praza, ollo, a pesar de que se nos dixo que se nos iba a sacar. Entón, de verdade, eu creo que a situación é grave. Por lo tanto, bueno, pues a nosa iniciativa pues vai nesta liña, defensa da sanidade pública, competicións que son clásicas. Por lo tanto, médicos, pediatría e a xerización do centro de saúde. Bueno, decir, como dixemos na comisión, que dentro do Partido Popular de Soutomaior estamos de acordo co punto 1 e o punto 2, indudablemente. Creo que necesitamos solicitar o que nos compete, o que realmente temos que ter. O único que dicen foi que no punto 3, falando con Diego, que se fixera unha pequena modificación porque non tiña moito sentido decir solicitar a Xunta de Galicia que acelere no máximo posible os trámites para a construción do novo centro cando os terreos ainda non estaban á súa disposición. Entonces, bueno, el fixome unha redacción como quedamos, de como quedaría, non sei se queres lela ti ou leo eu que la teño diante, solicitar a Xunta de Galicia, nomeadamente a Consellería de Sanidade, que unha vez o Concello poña os terreos a disposición, acelere, a parte que queríamos engadir, que unha vez que o Concello poña os terreos a disposición, acelere no máximo posible os trámites para a construción do novo centro de saúde de Arcade e prevea dotalo dos recursos mínimos para dar a Soutomaior a sanidade pública de calidade que o noso Concello merece e precisa. Si esa redacción estamos todos de acordo, entonces votaríamos a favor da moción porque realmente a nos si nos interesa que a sanidade en Soutomaior mellore o feito de non ter que salir á calle, á rúa, vamos, nesa manifestación que ti acabas de nombrar, consideramos que era unha manifestación política con siglas. Nós non temos ningún problema en defender sempre a sanidade de Soutomaior. De feito, estamos preocupados pendiente da situación. Por lo tanto, si facemos ese cambio do terceiro punto, nos votamos a favor da moción. Ben, eu creo que tamén podemos poñer, en vez de dotar dos recursos mínimos, eu poría dos recursos necesarios. Canto de mínimo. Sí, entón, os mellores. unha cuestión, unha pregunta, Sonoelia. Onde se acadou este acordo?
Na comisión outro día dixeches, non? E outro día falamos na comisión que me iba a mandar un boceto, non se acordou na comisión. Dixemos de que me mandaba un boceto, o cal leu. Entón, nas comisións si se pode traballar e chegar a acordos, non? Neste punto, sí, claro. Vale. Estamos falando dunha moción. Como antes decíades que as comisións non se podían chegar a acordos e agora resulta que nunha comisión se chegou a un acordo, pois igual resulta que os órganos de participación, cando hai vontade, sí que sirven para chegar a acordos. E nós alegrámonos e queremos que sexa así. Digo porque, claro, a incoherencia é de libro. Vimos de decir que as comisións non son valen para chegar a acordos, pero resulta que vamos a aprobar, que a min gustame que así sexa, unha iniciativa unánime froito do acordo nunha comisión. Entón, señores do Partido Popular, unha cousa ou a contrario? Pero as dúas a vez non. Porque senón a xente que nos vexa dirá, esta xente está nos tomando o pelo. Veñen de decir que non se poden chegar a acordos en comisión, agora están aprobando un acordo que se adoptou en comisión. Digo porque creo Bueno, pero hai cousas que mellor se leváramos un poquinho antes da comisión, nos daba un poquinho máis de tempo, que non temos tanto tempo para analizar as cousas e poder traelas mellor incluso preparadas. Sabes que ademais así é e así vai ser, basta que me digas un día só, Manu, mira que necesitamos tempo para isto, queremos velo máis devagar, podemos demoralo unha semana ao pleno, podemos leválo para o seguinte, basta que me digas calquera cuestión dese tipo, porque eu te aseguro que este alcalde vai facilitar en todo o que sexa posible o traballo da oposición. E sabes por que vai facer? Porque sabe o que é que che fagan o contrario. Entonces, como sei o que é, que che fagan o contrario, que che dificulten, na miña man e na miña vontade vai estar facilitarvos en todo o que se poida o traballo de oposición. Se necesitades tempo, se necesitades o que sexa. E chamardes, colgar o teléfono, e se está na miña man, a vontade é chegar a acordos, porque a noso, desde o que nos interesa non é defender a nadie máis que a veciñanza Soutomaior, que para iso nos puxeron neste goberno. E, polo tanto, só hai que decir. Aí creo que temos... Oxalá, así sexa. A toda agora non está sendo. Oxalá así sexa. E se isto trae consigo un cambio de actitude, xa non digo de actitude, de mínimos de respeto por parte da oposición, eu creo que, mira, un paso de xigante daremos. Porque xa non pido colaboración, Digo mínimos de respeto. Mínimos. Entón, bueno, é a manifestación do outro día, claro que nós estamos aquí para facer política. Estamos orgullosos de facer política. E creemos firmemente na política. Porque se non facemos política, e sobre todo política coa sanidade, vai haber algúns que fagan negocio coa sanidade. Eu, como creo máis na política que no negocio, estou aquí para facer política. Facemos manifestacións políticas, traemos iniciativas políticas, porque isto é o que pode salvar a tanta xente que necesita dun médico e que chama ali e non o atopa. E pasan semanas e non o atopa. Non vou falar de comentarios máis ou menos afortunados que se fixeron no seu momento. Creo que estamos de acordo tamén que foi pouco afortunado. En todo caso. Outros que se fixeron. Seguramente, poden ser. E máis de comentarios que tamén se fixeron. Seguramente todos ten. En todo caso, insisto, política para solucionar os problemas da xente e para que non se convirtan os dereitos en negocio. Por iso estamos orgullosos de facer política. Unanimidade. Unanimidade. Mira que ben. Pasamos entón a segunda parte do pleno, unidade de control. O punto 10, a dación contra os decretos da alcaldía, que entendo que xa os tendes, non? Non sei coa convocatoria. Mándase coa convocatoria. Damos conta do período medio de pago e da ejecución trimestral, que temos que decilo, non, porque decían que, claro, que este goberno, cando chegaste, que iba a ser catombe. Estamos mellorando prácticamente todos os indicadores económicos, todos. E un deles, o que estamos mellorando e pulverizando, é o período medio de pago. Son os períodos medios de pago que demostran a boa xestión que está facendo este goberno
xunto con moitos outros indicadores, que eu, bueno, simplemente creo que neste goberno ten unha boa xestión áxil, en riqueza, que permita traballar cos proveedores que gañemos tamén financiamento. Teño que dicilo tamén que non sería posible sen o traballo inxente dos funcionarios que son os que verdadeiramente permiten que estes datos poidan traerse. Por lo tanto, vaya por diante o meu agradecemento público en este pleno aos funcionarios do Concello de Soutomaior, porque estes datos son sobre todo o seu mérito. Con isto pasamos á terceira parte. Rogos e preguntas. Tes a palabra, Noelia. Sí. No. Aquí. Bueno, primeira pregunta, queríamos saber cantos usuarios distintos usaron o transporte a demanda. Pasamos o dato, Claro, pero mesmo así non non o temos, pero tedes. pasamos o dato. Bueno, non o temos aquí, que decir, No, pero obviamente. está, sí. Bueno, pues nada, se nos pode dar un certificado de secretaria onde nos diga cantos usuarios distintos, non que haya un usuario que use 5 veces, o sea, Como? usuarios distintos. Non que non os viaxes que se fan, o sea, porque un usuario pode usarlo 5 ou 6 veces. Elas redactadas. Se esté redactada, non te preocupes. As preguntas, bueno, tiñas que partir despois, si queres. Se non se queres para estas informacións que son fáciles de dar, se nos las pasas un día antes, Vale. pedimos o dato e pasamos. En todo caso, eu agradezo a pregunta porque creo que o que queremos en Soutomaior é que canta menos xente mellor teña que empregar o transporte de Madrid. Xa iniciamos a segunda parte. Iso que queremos agora. É dicir, nós fixemos unha primeira fase para que aquelas persoas en situación de necesidade, solidade e demais, como usuarios de servicios sociais, tivesen esa oportunidade, e agora o que facemos é estendelo a calquera persoa maior de 65 anos para que poida facer uso dese servicio. Eu creo que o éxito, e non sei, non teño dato, pero o éxito ou fracaso dun servizo non se mide tanto en canta xente pode utilizar ou non, sino no dereito que teñen todas as persoas a poder utilizalo. É dicir, aquí hai dereitos, pois non sei, a que nos poidan facer unha cirurxía a corazón aberto, que ninguén quere pasar por iso, pero ese dereito é o que é valioso. E, polo tanto, no transporte a demanda, eu creo que hai algo que é valiosísimo, que calquera persoa maior ou calquera persoa que o necesite, que este soa, que sexa pobre, que ten un servizo deste Concello para axudalo a levar adiante trámites necesarios. E iso, o que me gustaría a min como alcalde deste Concello é que non tivese que utilizalo ninguén. Pero presumimos en Soutomaior de que se tristemente, desafortunadamente, algunha persoa ten que utilizalo, en Soutomaior poden dispoñer dese servizo. E iso é un orgullo. Segunda. Queríamos falar do terreiro das festas da Xesteira. Na comunidade de Montes da Xesteira fixos un terreiro para estas festas. O cal a nos parecenos ben, que vaya por diante, que queremos facer a nosa felicitación dende o pleno á Comisión de Festas polo seu gran traballo e tamén polo éxito desta festa, que esperamos que sexa a primeira de moitas. Pero hai xente veciña que simplemente nos pregunta se esa obra de terreo no terreo da comunidade de Montes a pagou o Concello, para saber que temos que responder, solamente saber se... A axuda de aportación de material, que é unha parte grandísima como a comunidade. Aportación material, dices, ¿no? No, que a xente pregunta, sabes, miro ali maquinaria que non saber, pero... Aportamos unhas horas de máquina. Non temos ningún problema. Cindro todo o que fixemos ali a 20%. De feito, xa digo, que vaya por diante que nos alegamos de que se recuperara a festa. En todo caso, aquí tamén quero aproveitar para facer como corporación, entendo que é extensible o noso recoñecemento a persoas que estiveron traballando para recuperar unha festa histórica que leva 26 anos en facerse, que ademais o fixeron dunha maneira brillante, traballando moitísimo,
Entonces, bueno, por parte deste goberno, en todo o que poidamos axudar, así. Na carreteira da Cabadiña, en Comboa, hai un muro que leva caída máis de 6 meses, nos dicen os veciños. O muro é da estrada, é a que suxeita a estrada. E querían saber cando tedes pensado arranxalo. É como era? En Comboa, en Comboa. É a estrada que sube a casa de Rocía, a nai de Andrea. Chamanlle a Cabadiña, iso que nos dixeron, a ver. Non sei, verémolo. Sí, sí, no, é en Comboa, De feito, temos fotos, Ficaron. É o que nos trasladan os veciños. Tirado, nadie notifica que hai un muro tirado. No, eu estou dicindo o que nos transmitiron os veciños. Nós non... Diciron que agora que acabou, bueno, estes temporais e tal, e que iso sigue así, que queren saber se vai arranxar, A mí cando. non me notificaron nada dese tipo, o único que teño notificado é unha caída dun muro, pero é en Aranza, nun camiño comuñal que pasa por ali, pasando para adiante, que leva moitos anos obstaculizando o paso, que ademais son socalcos, e que tamén lle corresponde ao veciño resolver. Entonces, bueno, entendo que cando resolvamos ese problema teremos que tamén resolver ese problema de Aranza, para que se resolva tamén esa situación, porque incomprensiblemente leva, pois igual 10 anos coas pedras de socalco caídas nese camiño que se transitaba, me parece ser que ninguén me dou ficha para resolver iso. Entonces, bueno, veremos, cando temos que resolver, resolveremos todos esos problemas. Decir que a estrada sigue cortada. Xa sabemos que acabamos de aprobar unha modificación de crédito onde aparece, bueno, Acabamos. vale, decir, Acabades. xa dixen claro nesa moción, o sea, nese apartado que non estábamos en contra de ningunha inversión. Polo tanto, esa modificación de crédito é para o ranxo. Solamente si podemos saber cando se vai a poder facer a apertura da estrada ao público. Pois cando este obra acabade, para iso necesitamos que a Xunta desbloquee esa actuación e, polo tanto, cando a Xunta desbloquee e podamos executar a obra, estará aberto ao público. Obviamente, insisto, o que necesitamos é ter os sectores. Falta iso, non? Dices que falta esa parte. Entón, claro, é dicir, unha vez que está aberto ao público. Entonces, bueno, non sei... Está para temos toda a documentación, temos a disponibilidade de crédito, o que imos facer é, pois, en canto se teña, licitar e executar a obra con a maior urxencia posible. En todo caso, por rememorarse un pouco a sucesión de feitos, non? O Partido Popular trae a plena urxencia desa obra, despois non apoia o financiamento para esa obra, e agora que a Xunta desbloquea a obra, ten a obra bloqueada, perdón, di cando se vai acabar de facer esa obra. Non sei se seguimos a lógica do Partido Popular. Estaremos pendientes de estar encima disto. Eu con que esteades pendentes de que a Xunta desbloquee a obra, xa me vai. Efectivamente. Pois iso Nos informaremos e miraremos como está ese tema. de momento, moito éxito non leva destino. Queríamos saber se o composteiro comunitario segue en uso e se así, como se xestiona, quen o xestiona, porque danos a impresión de que non se usa, porque cando pasamos por ali vemos que non hai nin carreiro de acceso, entonces parece como que non pasa ninguén, non sabemos, si está en funcionamento, si alguén o está xestionando. Sí, está. Bueno, sí. Pero sí que é certo que Na oferta pública de emprego do ano pasado aprobamos unha praza de técnico en medio ambiente que agardamos o proceso selectivo nos próximos semanas, quizáis, e que este incorporado antes de que remate o ano para atender, entre outras moitas circunstancias, un pouco tamén o desenvolvemento do composteiro. En todo caso, tamén estivemos reunidos coas persoas propietarias da horta urbana. Por certo, nin expediente había de cesión, nin expediente había de cesión. Entón, un pouco o que estamos mirando que si é certo se detecta que hai
Sí, era como de protección civil o expediente. Sí, pero es un papel firmado, pero sin ningún tipo de expediente asociado. Entón, a cuestión é que sí, é certo que estamos notando que hai moita menos xente xa hai tempo que está facendo uso desa. Queríamos saber tamén en que barrio está agora o punto limpo móvil. Pois Porque- falei mandei para ver Está na iglesia, está pendiente de trasladar a Peira. A Peira. Problemas de Uaser, o remolque, non sei que lo teño. Estaría bien. É que leva ali tempo. Sí, cando se leva o peirao anunciarase cando se hubo un problema técnico que non podía levar creo que 2 meses ali, cando normal é que estea un só. Sí, sí. Entón, a cuestión, xa de feito pasouse a recoller porque había voluminosos por ali ao lado, teño un problema co remolque, entonces mandaremos. Nós sempre que se fai un traslado, Por eso mismo, é que a xente nos pregunta que como non ven que publicidade de onde está o punto, no, ahora non o hai, pero a ver por a iso. xente que non vai á igrexa e non o mira, entonces no, estaría ben recordar yo que por motivos técnicos non se pode trasladar, pero polo menos nos Pero pode vai estar xa esta Podemos semana. acercar ali a botar todo, Esta semana probablemente. Pensaba que estaba ali, pero despois ayer a verdad que estaba así un pouco, pues, non sei. Esta semana probablemente se leve, se está xa arreglado o remolque, levaremoslo para o peirao e como cada vez que se fai o movimento notificarémoslo, claro. Mais que nada porque despois das campañas que se fixo de concienciación parecía que a xente colabora nese campo que non hai a volta atrás e empecen a aparecer outra vez vertedeiros. Este é un rogo que miramos que estuvestes estes días preparando todas as áreas de playa, que todo preparado xa, porque temos uns días estupendos de calor. Bueno, creo que falta un rogo a Beguiña Longa, que estaba cheo de xente, e a verdade a erva está un poquinho crecida demais, e había bastante xente disfrutando do baño xa. Cada semana e media. Dou fe que estuve ali, o sea, estuve eu personalmente, porque me parece un sitio precioso, pero a verdade é que estaba xente que non se lle veía coas toallas no medio da erva. Non exagero, Foi a primeira e a que máis veces se limpou de todas estas zonas de baño. Que pasou? Nestes días de calor, a ver, Aí vamos, aí estamos todos. Estamos todas limpando todas e máis. Temos o maior operativo de limpeza que nunca tivo Soutomaior. E creo que a estas alturas do ano nunca Soutomaior tivo tan cuidado como está. Un operativo esta semana que foi algo espectacular, o que temos que agradecerlle tamén aos traballadores que hai que estar desbrozando con eso. Pero grazas a iso temos o Concello mellor do que estivo nunca a estas alturas. O que sí me gustaría é aproveitar isto tamén para decirlle a Xunta cumple coa súa parte. Porque eu digo simplemente, agardo que isto non lle faga gracia ao Partido Popular, que cando marchen, cando collan o coche, que vexan en que situación se atopas a estrada dende o Pazo ata Santiago Apóstol. Que vexa como están esas beirarrúas. O día 13 enviamos un requerimento para que viñera limpadas. Entonces, claro, que iso tamén é Soutomaior. Entonces está moi ben que o Partido Popular se preocupe un pouquiño, bueno, pues, que haxa pues, un momento puntual unha ervacación na Beguiña Longa, pero claro, cando despois pasa por esa rúa que pasastes agora a vir para aquí e diso non abrides a boca, claro, igual es de verdade. É dicir, nunca houbo tanta xente como estamos a ter, e máis que imos ter, porque se incorpora os novos operarios que contratamos agora, nunca houbo tanta como temos agora. E quero lembrar que en setembro do ano pasado éramos 3 na rúa. Os cales quero agradecerlle tamén, porque o que fixeron foi un labor inxente. 3 persoas para atender a todo o Concello. Ora imos ter en total, bueno, na rúa e dos servizos aquí, se non me engano, 26 persoas traballando, 25, 26. Fixadevos, Se cubre todo o risco. Estábamos aquí empezando con 3 persoas. Ahora temos 25, 26. O centro urbano, eu creo que ahora mismo só hai que pasar por ali para ver como está. E, desde logo, o esforzo que se está facendo para chegar a todos os barrios non ten precedentes en Soutomaior. O que si me gustaría é, de verdade, claro, que se estamos limpando todos os camiños, resulta que chegamos aos camiños da Xunta, están, que parecen Jumanji e eso, pois claro, temos un problema. Tivemos que limparnos, Noelia, a pasarela que lle corresponde eso.
tivemos que limpar a nós. Entonces, a ver, eu creo que corresponde, vos de verdade, un labor de fiscalización e nos agradecémosles. Pero creo que non estaría de máis que lle digades aos vosos compañeros do Partido Popular que non por ser Soutomaior teñen que ter iso como unha selva. Vale? Eu creo que iso sería, De acordo, pero daría credibilidade. o de limparvos o que ten que levar a Xunta, creo que iso tamén o fixemos nos en varias ocasións, en estradas, que non tamén eran da Diputación e primeiro está a prioridade dos veciños. O sea, se hai que facelo, pois hai que facelo. Estamos de acordo co requerimento, pero que dicir que... Home, é dicir, non, é dicir, 3 semanas esperando, non unha cousa que fíxete. Eu creo que sería interpretable que os tramos urbanos, estes, por exemplo, daqui de atrás, están limpándose agora mesmo, acabando de limpalos, está que dá gusto miralos, por certo. Vale, podamos ter que asumir esa limpeza e sería interpretable. Pero bueno, son tramos urbanos, aí sí que antepoñemos ahora o tramo Montesiña-Santiago Apóstol, nunca o limpou o Concello. Nunca. Igual a pasarela algunha vez, poucas, pero claro que tampouco se mirou a pasarela con esas silveiras que había aquí. Vamos esperando a que alguén no Partido Popular na Xunta de Galiza se acordase de Soutomaior. Pero claro, eu pido vos que fagades ese exercicio. Agora os que vaiades para Arcade, ide por ali e mirade como está, onde é competencia a limpieza da Xunta, dende que acaba o Pazo ata o Santiago Apóstol. Mirade como está. Porque así, ademais, requerirnos a nós, que facedes moi ben, este é o vosso dereito, e iso está unha oposición. Claro, igual decirlle aos vosos compañeiros que vos dá un pouco de vergonza ter que vir aquí a pedirlle ao goberno que limpe cando teñen eles rúas así. Digo eu. Por último, outro rogo, sei que se fixo unha pequena actuación fai pouco ali na rejilla que está en Lourido subindo a estrada de Moreira, está toda rota outra vez. Esa que hai fotos ahora. Creo que ten que ver co caso da basura. No, xa sei, no, por eso estou dicindo, pero volve a estar, hoxe estaba así en pé, estaba rota. Eu, a ver, non debo botar culpa a nadie, pero como xa vin 3 veces que me coincide cando vou buscar a rapaz que está ali o coche de basura, o grande, e se mete para ali para dar volta, que igual teña algo que ver, porque non creo que sea do uso dos coches, porque se lle botou o cemento e todo, está... Non te preocupes, falamos con Amador que vai a... Pero falamos que ver que fixalo ou algo, porque iso... Non te preocupes. Claro, se ves de noite, pasillas unha roda, de feito, se pasei por outro lado. Non, está perigoso. Se mandamos ali, se pode o lunes a Amador, Pablo. Por eso que tamén me lo dixeron, aparte de que vin eu, porque sufro, claro. Pero me dixeron varios veciños que baixa bastante xente por ali, e Charo pode decir que ahora baixa moitísima xente da parte de arriba. Sei no cando se bacheou que se fixo, o sea, eu vino, pero non aguanta, o cemento non aguanta este rei. No, hai que suxeitalo con alguna actuación porque para que non haya nada con ningún coche. Perdón, disculpa, Noelia. É unha consideración, se queredes así para falar como robo, como seja. Chegou unha reclamación judicial dunhas facturas que nos que non cumplen os trámites dunha empresa que se chama Proviser Ecological para pedir a... Eu, se vos parece, estamos todos de acordo, todos os grupos, pedimos de pago dunhas facturas de Proviser Ecological de desengrasante concentrado. Entonces están pedindo judicialmente que se abonen esas facturas. Entonces, se vos parece, estamos todos de acordo, pedimos aos técnicos municipais que redacten un informe para que, en función do que nos digan os técnicos, vemos o procedimento. Estamos todos de acordo. Percos? Vale. Tem alguna cousa máis? Nada máis. Nada máis. Pois, graciñas. Bo día. Nadia, como solo era unha petición, o digo, de porta de mando, como solo pediste de eso, xa o solicitei, vale? Cando xa non mo mandes, digo, que xa... Pensei que había varias, entón, pero como solo é esa... Por escrito ou... Acordarlo do... Sí. De feito, en Fátima xa sacou,